Boas tardes. Alégrame moito, ademais, comenzar de novo as actividades formativas, ademais de facelo por unha conexión online, el tamén empezar a facer algún tipo de formación ou acto no presencial no Colexio de Abogados. Eu creo que temos que empezar todos a recuperar un pouco esa normalidade. Os medios o que nos fan é garantizar que temos máis persoas presentes, pero, bueno, eu creo que tamén é importante que os colexiados se acerquen ao colexio e que directamente participen neste tipo de actos, non? Bueno, hoxe é o primeiro día das xornadas que chamamos a titular da contratación administrativa, título baixas temerarias e competencia na contratación local, e tiñamos pensado, según o programa, tiñamos pensado que hoxe estuera connosco Jimeno Feliu, pero por un problema de última hora, un problema de salud pequeno, que non ten moita importancia, pero non vai a podernos acompañar. Entón, hemos pedido a don Luís Villares que, por favor, que podera, digamos, empezar un poquinho antes e vamos a empezar ca súa intervención. Luís, eu creo que non necesita moita presentación, é dicir, Luís é magistrado, pasou por distintos órganos judiciais, incluso estuvo no xulgado da Fonsagrada, me parece, tamén. Estuvo tamén no contencioso administrativo da Audiencia Nacional tamén, pero xa fai moito tempo que é magistrado da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Constanos a máis a todos que é un especialista en contratación, ademais. E, bueno, temos a suerte hoxe de contar con ele. Bueno, depois vamos tamén a continuar o próximo día, intentaremos recuperar a Jimeno Feliu, xa falamos con ele e di que está a nosa disposición e probablemente unha fecha que estamos baraxando para poder contar con ele, máis con outros ponentes, e o próximo día 3 de maio. Pero, bueno, xa vos iremos contando pouco a pouco como cando exactamente vamos a ter a próxima intervención. Bueno, pois por non perder máis tempo, deixo vos en manos de Luís Villares. Bueno, pois moitas gracias. Aquí esta disposición. Bueno, que veña da mesa, vou quitar a máscara para poder que se me entenda mellor tanto aquí como sobre todo na retransmisión online. Moi boas tardes. Creo empezar por agradecer ao Ilustre Colexio de Abogados e Abogadas de Santiago que me tivese convidado esta xornada sobre contratación administrativa. En realidade, o título e o contido da miña intervención, en realidade, non debería ser, non é estrictamente contratación administrativa, é todo o que queda por fora da contratación administrativa, cando a patoloxía que no fenómeno da contratación é tan grande que dá lugar a que a indemnización como consecuencia daquilo que pasa fora do contrato e que debería estar dentro do contrato, pois ten lugar, non? Parecíanos, cando falamos unha vez que recibimos o convite do Colexio de Abogadas e Abogados, a selección do tema, que era un tema interesante, porque, en primer lugar, abarcaba toda esa periferia e, en segundo lugar, pois nos situaba tamén nunha liña de traballo que na que leva e explicarei tamén despois cal é a liña xurisprudencial tanto do Tribunal Supremo como da propia Sala do Contencioso do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e que, polo tanto, pois pagaba a pena dedicar un dos espacios de traballo precisamente a este tema. Sinto que non nos acompañe tamén Jimeno Feliu porque estou seguro de que nada, con el diante sería toda a tarde moito máis amena. Eu procurei preparar unha presentación, non esperades gran cosa do PowerPoint porque tampouco son gran sabedor desas artes, pero, bueno, parecíme que había que mesturar dunha banda unha idea dun pergameo vello do que é a contratación significando os pregos, despois que a idea básica do que é unha obra, non? E por iso hai a pala para ilustrar, bueno, cuestións que dende logo están en todo este fondo porque nas situacións de enriquecemento sin causa ou enriquecemento inxusto basicamente pivotan alrededor do que deberon de ser verdadeiros contratos de obras ou tamén, en segunda menor medida, contratos de suministros. Vamos a ver se podo... Vese ben para quen está en casa, verdad? O pase de diapositivas. Insisto, non esperade gran cousa, simplemente son os epígrafes da exposición para que podades seguir e contextualizar en cada momento o discurso. A primeira cuestión é
centrar a contratación administrativa como unha contratación revestida dun principio formalista. Pero o formalismo non ten na contratación administrativa un sentido caprichoso, ten un sentido garantista. É unha garantía para a cidadanía nas súas relacións coas administracións públicas, é unha garantía no acerto da oportunidade, na opción de resolver por parte das administracións e tamén consecuencia do principio xeral do dereito de que non pode quedar o desenvolvemento do contrato ao albur da unha das partes contratantes. Por lo tanto, ten que haber unhas reglas e esas reglas que teñen que ser moi claras porque ten que haber transparencia e accesibilidade a cal son os elementos que conforman o contrato son o que xustifican este principio formalista. En que se manifesta o carácter formal da contratación administrativa? Pois en calquera aproximación que calquera de vos teña feito a contratación administrativa ve que é unha contratación chea de formalismos, de actos reglados, de actos minutados moi pausadamente porque é necesario facelo precisamente como garantía do que se acaba de explicar antes. En momentos tanto da selección do contrato, da preparación dos plegos e das cláusulas, da selección do contratista, na formalización do contrato e tamén no seu desenvolvemento, aínda que aí, como sabedes tamén, existe un maior marxen de actuación, unha maior flexibilidade nos principios que se consagran como formalistas. A inobservancia dos requisitos sustanciais que se anudan a este principio formalista poden chegar a acarrexar, en algúns casos, en moitos deses casos, de feito, a nulidade de pleno dereito do propio contrato, que pode ser total se se trata de actos preparatorios ou de adxudicación, ou ben pode estar restringido aos concretos actos cando se trate do desenvolvemento ordinario da vida do contrato, como dice o artigo 42 da Lei de Contratos do Sector Público. Compre insistir en que a forma non é un fin en si mesmo, sino que é o medio para salvaguardar bens colectivos de interese xeral. É dicir, o que hai enriba da mesa é o libre acceso, a libre concorrencia dos particulares á contratación pública, o dereito que temos todas e todos esa participación en igualdade e, por suposto, tamén o principio de transparencia. Que hai detrás, entón, unha vez que situamos os principios da contratación administrativa no enriquecemento injusto como fonte de obrigacións? O sea, conviría facer unha referencia, xa que acabo de afirmar que non estamos ou non estaremos, como veremos ahora, diante estrictamente dun contrato, entón diante de que estamos. Básicamente, as teorías clásicas que algunhas ainda teredes aí en algún lado dosadas na memoria nos remiten a carreira para recordarnos a teoría da causa, a teoría dos cuasicontratos, da xestión de negocios alleos, unha serie de figuras que teñen unha serie de elementos que converxen co que en sí constitúe o enriquecemento injusto en relación aos elementos materiais, pero unha figura ou outra que se escolla para intentar subsanar unha situación que non pode ser resolta pola vía contractual, porque ben o contrato non existe ab initio ou porque deixa de existir ao longo da súa vida, requiere unha solución satisfactoria e estas teorías non acertan todas elas a dalas, a pesar de que moitas veces concorran elementos que son comuns a todas elas, a existencia dunha prestación que beneficia unha das partes, un empobrecemento patrimonial que supón un enriquecemento a favor da outra, unha ausencia de causa que xustifique esa atribución patrimonial, pero non acaba de explicar satisfactoriamente a escolla de calquera delas desa figura e, por iso, a necesidade da creación da figura xurisprudencial no ámbito do dereito público, pero non no dereito privado, da teoría do enriquecemento injusto, que tamén se chama máis modernamente o enriquecemento sin causa. Prefírese sen causa e, de feito, o título que eu escolli neste caso é sin causa máis que injusto, para despoxar un pouco desa idea de que poda ser o injusto en cada caso concreto. Cando falamos dunha falta de causa de atribución patrimonial, parecen que en términos xurídicos queda todo máis claro. A partir de aquí, claro, cal é o fundamento do deber de indemnizar? Apuntouse que, de todas as teorías que concorren, en realidade debe matizarse en primeiro lugar que a acción de enriquecemento injusto é unha acción que, como digo, no ámbito administrativo non ten apoio legal. Sí que o ten no dereito civil, porque o artigo 10.9.3, cando se refire
na modificación introducida no 74 en relacións de dereito internacional privado, sí que establece en relación á lei aplicable unha serie de pautas que establecen o que sería analóxicamente aplicable como enriquecemento inxusto no ámbito público. Por lo tanto, aí sí que se consagra legalmente, pero non é o caso do que sucede no ámbito do dereito administrativo. No ámbito do dereito administrativo é unha construción xurisprudencial, o cal significa que ten apoiatura nas fontes do dereito, non é a lei, non é o costume, son os principios xerais, existe unha depuración, logo unha decantación do principio xeral do dereito que proíbe con carácter xeral o enriquecemento inxusto que está manifestado nese desplazamento patrimonial dun particular ao que moitas veces a literatura científica denomina contratista, aínda que solamente impropiamente se pode chamar contratista porque aquí estamos actuando fora do contrato, con relación a unha administración que sí que se enriquece por esa prestación do tipo que seña dun ben, seña dun servicio que lle resulta útil e en relación a un desplazamento co cal non existe causa de ningún tipo. Moitas veces podemos ver aínda recentemente en algunhas resolucións xudiciais o uso indistinto do concepto de enriquecemento inxusto tanto para referirse a un principio xeral do dereito como a unha fonte de obrigacións. En realidade, estamos, e así iso considera maioritariamente hoxe, ante unha fonte autónoma de obrigacións que ten carácter subsidiario, no sentido de que a fonte principal de obrigacións, e de aí ven a necesidade de apuntar isto neste epígrafe, é a actuación contractual e, por lo tanto, a vía legal ordinaria que ten a administración de adquirir un ben, de adquirir un servicio, de facerse cunha prestación da que ten necesidade. Esa é a vía ordinaria que a administración ten de salir á sociedade a buscar aquilo que necesita para cumplir os fins de interese xeral. Cando sale da vía principal é cando si que existiu un enriquecemento da administración, existe o fundamento ou existe esa obligación de indemnizar cando se dean determinadas circunstancias. E, polo tanto, ese fundamento é suplir mediante esta acción o que non se fixo pola vía da acción de carácter contractual. Agora ben, o feito de que seña unha acción de enriquecemento inxusto e que non sexa unha acción de cumplimento contractual e de que non sexa un contexto contractual significa, como veremos máis adiante, que non van a poder ser exixidas as mesmas cousas, as mesmas prestacións, nas mesmas condicións que as que se poderían exixir nun marco contractual. E isto ten toda a lógica, entre outras cousas, para desincentivar que nin particulares nin a administración teñan a tentación de buscar subterfuxios que esquiven a contratación pública, porque detrás diso non hai solamente torpeza, sino hai moitas veces malicia e en moitos casos, declaradamente nos tribunais, corrupción política con formas ben de prevaricación, ben de outras formas que coñecedes perfectamente no Código Penal. A partir de aquí, se declara, polo tanto, como fonte subsidiaria en defecto de contrato ou fonte de obligacións preferente, coa finalidade de restaurar un reequilibrio patrimonial entre un particular e unha administración que se produce sin causa, porque non hai contrato que xustifique que un particular faga unha obra na praza dun concello a cambio de nada e sin vir a conto de nada, non? O cal moitas veces nos recorda en penal, non? Cando, ou incluso cando na práctica forense no ámbito penal, pois parece que lle pregunta a alguén como empezou unha pelexa, non? Dice, bueno, eu pola calle sin mediar palabra, me deron unha labazada, non? Despois resulta que cando un tira do fío, resulta que había unha relación subxacente moito máis intensa que a de ir pola rúa e sin mediar palabra a ver unha lesión, non? Aquí moitas veces pasa o mesmo. En realidade hai unha relación xurídica, hai unha relación fáctica subxacente que explica e en algúns casos xustifica ese enriquecemento inxusto e que, polo tanto, hai que indemnizar. E outras veces, como explicaré agora, tampouco haberá obligación de indemnizar. Todo isto tamén como forma de intentar deter tamén a fuxida dos vicios contractuais cara ao enriquecemento inxusto. A día de hoxe, por concretar algo máis, cal son os requisitos da acción de enriquecemento inxusto e como están configurados xurisprudencialmente? Pois pártese para isto
dos requisitos clásicos da actio in reverso que ensaiou xa desde vello o dereito civil, pero adaptados á realidade administrativa, e así, unha sentenza que neste caso podría resultar paradigmática, a do Supremo de 2 de xullo do 15, sintetiza da seguinte maneira: en primeiro lugar, ten que haber un incremento patrimonial de calquera clase que seña beneficioso para a administración pública. En segundo lugar, ten que haber un empobrecemento correlativo dun particular. En terceiro lugar, unha correlación causal entre ese enriquecemento e o empobrecemento, que non teña causa que xustifique ese empobrecemento, sen obriga legal de facer a prestación que exclúa o enriquecemento inxusto, sen obriga legal, é dicir, estamos sempre falando dunha fonte subsidiaria de obrigacións. É dicir, non hai relación contractual, que sería a forma ordinaria, principal, única, que debería ter a administración de conseguir bens ou servicios que necesita da sociedade. Insisto moito nisto por unha razón, e é que en ningún caso pode a administración cun particular concertar unha acción de enriquecemento inxusto ou concertar un negocio que se salde ou que se resolva cunha acción de enriquecemento inxusto. Non pode haber unha acción pública orientada a un recoñecemento de obrigación por enriquecemento inxusto. Isto ten que quedar moi claro porque é a constante que fía toda a institución. Ten que haber unha necesidade de alegación e de proba e non pode ser apreciada de oficio polos tribunais. Ten que haber boa fe na persoa que realiza a prestación e ten que haber unha apariencia de orde legal. Sobre estas dúas cuestións voume parar agora porque son as cuestións nucleares e son tamén as máis polémicas a hora de configurar a acción de enriquecemento inxusto. En relación á configuración ou a como se configura a boa fe do particular, que a veces na literatura aparece como contratista, en realidade, puido ter sido contratista, pero o contrato debiu nulo, por lo tanto xa non o é, ou nunca foi contratista porque nunca houve contrato, porque o contrato era inexistente. Pois ben, o contido da boa fe, aí cito dúas sentenzas relativamente recentes que sintetizan bastante ben esa situación, a de 29 de febreiro do 16 e a de 8 de febreiro do 16. En primeiro lugar, para que haxa boa fe nese particular pretendido contratista, ten que haber, en primeiro lugar, feitos da administración pública que xeren no particular a confianza de que está obrando nun deber de colaboración coa administración, que existe un deber xurídico de colaborar porque se recibiu unha orden, porque de alguna maneira existe unha crenza, un error, que desde logo un error que ten que ser salvable sobre o deber de actuación. Hai, por tanto, unha crenza razoable no deber de colaborar. Insisto no de razoable, aplicando unha diligencia media, neste caso podemos falar do ordenado comerciante, da ordenada comerciante que contrata ca administración pública ou que, desde logo, que de ordinario traballa no tráfico xurídico mercantil ou que se relaciona coa administración. Digo isto porque cal seña o estándar de diligencia tamén marcará cando é posible entender razonablemente que existe boa fe. Non é o mesmo un particular o que se lle encarga de obra que pinte un mural nun concello, nunha tapia, que é unha empresa que factura 2,5 millóns de euros ao ano facturando, realizando traballos para as administracións públicas, a que se encarga verbalmente un contrato. Porque a boa fe nesa persoa que pinta e nesa persoa que ten ese grandísimo volumen de contratación non vai ser a mesma a hora de saber, por exemplo, que non é posible unha relación contractual de carácter verbal como a que lle se sometida a consideración, por exemplo. En segundo lugar, para que exista boa fe, ten que haber unha apariencia xurídica de existencia de contrato administrativo da que xorden obrigas. No obstante o cal, a administración pública se pretende desvincular desas consecuencias, das consecuencias xeradas polas obrigas que son consecuencia desa relación que entende o particular que existe entre ele e a administración. En terceiro lugar, a realización de prestacións por parte do particular que non sexan da súa exclusiva iniciativa. Claro, ven o particular, arranxa a praza e logo vai ao concello e, oi, mira, págame isto porque chanrexei a praza. Pois podería ser necesario arranxar a praza, pero se non hai ningún encargo, ningún apariencia de encargo e o único que hai é un acto unilateral por parte do particular, non se pode falar tampouco de concorrencia de elementos para a acción de enriquecemento inxusto. Digo todo isto, a veces en algunhas cosas, en que sonen así un pouco extravagantes, porque isto todo se ve, e se ve a nivel de práctica judicial, e por iso iré poñendo exemplos en algúns casos, ou outro cando xurda con ocasión do debate, porque os supostos son do máis variopinto. En cuarto lugar, que os actos realizados de boa fe
lle impliquen a persoa que o realiza un empobrecemento patrimonial. Se a situación fose neutra ou non tuvese valoración económica, non habería enriquecemento injusto porque non habería ese desplazamento patrimonial que supuxese para el un empobrecemento. E, finalmente, que non haxa actuacións do particular que podan revelar unha actitude maliciosa. E falase maliciosa con estes términos porque, en realidade, como expliquei antes con relación a determinados perfis de particulares ou de contratistas, como se fala a veces, pois é moi difícil soster que existe boa fe en relación a determinados tipos de situacións que se producen. Hai unha serie de parámetros doutrinais, sinteticé aquí 3 ou 4, tanto expostos pola doutrina como extraídos de alguma resolución judicial, que determinan o xuizo de valor acerca desa boa fe, e, polo tanto, no sentido negativo, a súa falta de concorrencia. En primer lugar, a natureza de relación xurídica ou de relación fáctica subyacente, é dicir, se existiu ou non existiu un contrato anulado, se hai un contrato verbal, se hai un rango de exceso, etc. Despois veremos a clasificación de situacións posibles e veredes como algunhas fai máis verosímil a existencia dunha boa fe a hora de practicar unha determinada prestación que en relación a outras, non? É evidente, e isto é un caso real, cando a unha multinacional se lle fala informalmente por teléfono algo e a partir de aí desembolsa unha prestación de 500.000 euros, é evidente que unha empresa con esa entidade e esas características non pode ignorar que senón o procedimento para realizar unha contratación administrativa, por moito que estuvésemos incluso nunha situación de urxencia, que aparte non era o caso declarado xurisprudencialmente. En segundo lugar, como outro dos elementos para este parámetro, que a empresa contratante que logo admite no exceso unha modificación ordes, claro, o fai de que non foi órgano de contratación. Hai empresas que son profesionais do sector que están acostumadas a tratar coas administracións públicas e que reciben ordes de quen saben que teñen que recibir e de repente empezar a recibirlas de outro que non teñen nada que ver co anterior, aínda que este encardinado formalmente na administración. Podemos soster aí en un verdadeiro profesional do ramo que non estaba faltando a mala fe a hora de dar cabo desas supostas ordes, e digo supostas porque carecen da legitimidade que dá a competencia de quen ten que otorgalas. En terceiro lugar, relacionado con isto, a aceptación de ordes verbais como elemento constitutivo do contrato para quen é un profesional do sector, e para iso se fai moitas veces, e as sentenzas así o sopesan, valoración da contratación previa coa administración, a dimensión da empresa, a súa clasificación previa, por tanto, a experiencia en xeral na contratación administrativa, e, finalmente, a verosimilitude da boa fe ou da mala fe en caso de empresas de grande peso, de grande volumen de facturación, que realizan prestacións mediando simplemente conversas, a veces que son por correo electrónico, outras veces que son conversas de WhatsApp, que a día de hoxe xa é un medio que habitualmente, e ainda estamos en prensa estes días, vendo como conversas de WhatsApp dan lugar despois a contratos millonarios de produtos de primeira necesidade en pandemia. Bueno, de todo isto se ve, e tamén nos tribunais. En realidad, nestes casos, moitas veces o que estamos falando e do que está habendo é unha concorrencia acumulativa de malas fes, directamente, mala fe por parte do particular que pretende prevalerse desa situación e aproveitar esa situación, sabendo perfectamente que non hai contrato administrativo cando debe habelo, e tamén unha administración pública que, por un lado, se está saltando todo o procedimento de contratación, seña por axilidade, porque hai veces que isto vos terá pasado como abogadas e como abogados, o mellor de empresas relacionadas coa administración ou de profesionais que traballades para a propia administración asesorando no ámbito local, que moitas veces, claro, o procedimento de contratación é tan lento, é tan rollo, e a veces é necesario bachear xa, que hai a tentación, claro, de desformalizar hasta o punto de omitir completamente o procedimento. Bueno, pois eso pode gustar máis ou pode gustar menos, pero non se pode facer. Hai que ir pola vía, e cando non se vai pola vía, pois claro, as consecuencias poden vir aquí. O que neste caso é concorrencia acumulativa de mala fe que non pode ser salvada pola vía de acción do enriquecemento injusto. Neste sentido, a doutrina e tamén os tribunais foron abrindo paso esta tese de forma moi clara, da mesma maneira que se practica o principio de que a administración non pode alegar a súa propia torpeza para beneficiarse dela, o nemo auditur. Tamén este principio debe ser aplicable
para o propio particular que despois pretende a existencia dunha acción de enriquecemento injusto contra a administración, cando verdadeiramente obrou as sabendas ou sin poder ignorar que estaba facendo fora dos cauces legalmente establecidos. Hubo nese sentido algunha sentenza aillada que parecía resbalar perigosamente neste sentido por unha razón, por pretender unha excesiva obxectivización da institución do enriquecemento injusto, cando realmente a institución do enriquecemento injusto non pode estar desligada da boa fe do particular que non é contratista e non pode estar desligada da boa fe porque é unha institución baseada na equidade de reequilibrar unha situación patrimonial que, sin causa, foi desapoderada ou supuxo un empobrecemento por parte de quen realizou unha prestación que beneficia a administración. Claro, se non temos ningún esquema contractual que lle dé a cobertura a todo iso e, encima, tampouco exiximos boa fe, o que estamos facendo é legitimar a práctica corrupta. Ni máis, ni menos. Unha corrupción que, en algúns casos, pode ter carácter penal, en outros, famoso e clásico problema de lindes, quedará no ilícito administrativo, pero que, en todo caso, é unha ilicitude, porque se está abeirando, está obviando a aplicación da lei de contratos do sector público, que ten unhas finalidades que, como se explicaron antes, trascenden ao interese das partes, senón que son de interese xeral. Isto realmente, ou esta concorrencia concretamente, foi a que deu lugar no seu momento a que ditásemos unha sentenza recentemente, a 444-21 de 12 de novembro, e era en sede de apelación xa, pero confirmamos a sentencia de instancia e o que viñemos a dicir é que de ninguna maneira podía haber boa fe nun contratante que, sendo un profesional dun determinado sector, que nese caso era a limpeza de viais, e que tendo contratado en moitas outras ocasións polo volumen de facturación e reiteradamente coas administracións públicas, polo tanto coñecedora esa empresa de como era o procedimento administrativo de contratación e existindo xa previamente outras situacións previas tamén con relación á propia administración pública onde houbera decisións judiciais acerca da inexistencia do contrato administrativo, se pode pretender con solvencia que pasados os meses, pasados os anos, esa situación recalcitrante era unha situación que tiña cobertura por parte da acción de enriquecemento injusto simplemente porque non había mala fe. Entendeu a sala tamén neste caso, e aí facéndonos eco, tamén, en algúns casos de algún pronunciamento por aí que existía, ainda que non estuvese moi marcada esa liña xurisprudencial, que non cabe a concorrencia non cabe a concurrencia de culpas e, por lo tanto, a compensación de culpas. Non, como eu obro de mala fe, eu particular obro de mala fe, pero a administración tamén obra de mala fe, é como se os dous obrásemos de boa fe. Non cabe isto, porque que temos aí? A concurrencia de malas fes, o que dá lugar é unha concurrencia, se non é delituosa, quasi delituosa, para abeirar a aplicación da lei. Entón non podemos decir que como a administración obvia a lei e o particular obvia a lei é como se ninguén obviese a lei. Non vale iso. E por esa razón a sanción ten que ser a iso a imposibilidade de recuperar aquel empobrecemento patrimonial que se produciu, porque ademais tuvo unha orixen deliberadamente a marxen do procedemento e, polo tanto, non entendemos aí que non se xera aí unha obrigación de indemnizar. Tampouco se xera a obrigación de indemnizar, porque non hai boa fe, cando a simulada apariencia de obedecer ordes administrativas en realidade se fai obedecendo ordes que son manifestamente irregulares e que, por lo tanto, exceden de calquera dúbida razonable sobre si debía ou non debía de obedecerse esa orden antixurídica. É dicir, por moi potestoso que seña unha figura nun concello, un alcalde ou unha alcaldesa, de forma verbal non se pode pechar un contrato de 100.000 euros, non se pode. E como non se pode, non caberá alegar esa boa fe por parte dun particular, que ademais é profesional do sector, cando iso teña lugar. Por seguir avanzando. Agora vou debullar neste esquema, que é un pouco texto refundido de distintas achegas que fun recollendo, o ámbito de aplicación da doutrina do enriquecemento sen causa, distinguindo dos grandes grupos. En primeiro lugar, a ausencia de contrato
E, en segundo lugar, o entorno contractual, pero fora do seu ámbito. No primeiro caso, ao que me refiro en primeiro lugar, a ausencia de contrato, a súa vez, ten dous subapartados. En primeiro lugar, o contrato inexistente e, en segundo lugar, o contrato que inicialmente fose existente, pero despois foi declarado nulo e que, polo tanto, como efecto de nulidade que ten, é declarado posteriormente inexistente. No primeiro caso, polo tanto, de ausencia de contrato con contrato inexistente. O caso paradigmático dos contratos verbais, onde hai unha inexistencia dos máis básicos requisitos de carácter formal ou material, ou tamén cando se realizan por persona sin capacidade absoluta para contratar, e, polo tanto, queda patente a inexistencia de contrato por la ausencia absoluta deses elementos. Ahora ben, existiu prestación. Ben, neste caso, esta prestación, que está integrada na administración pública, na concorrencia de todos os requisitos aos que me acabo de referir antes, dá lugar á aplicación da doutrina do enriquecemento inxusto. Dúas sentenzas do ano 2015 fan referencia a casos particulares que comento simplemente e despois, se queredes, ampliámolos. O depósito verbal de efectos xudiciais requerido por autoridades públicas, claro, imaginadevos, claro, que vos require a administración para nada máis que nada menos que para o depósito de efectos xudiciais. Quen pode pensar, se un non é moi experto niso, que aí vai haber unha nulidade total. Este foi un caso real que sucedeu e que, por lo tanto, despois os tribunais validaron porque entendían que sí que había boa fe e que había unha apariencia, había un verniz de cobertura do que debía ser o deber facer por parte do depositario que xustificaba a doutrina do enriquecemento sin causa. Tamén outra sentencia dese mesmo ano, de 5 de outubro, no caso dunha orden verbal, dada posteriormente por escrito, por lo tanto, cun verniz, pero despois esa cobertura por escrita era insuficiente porque non se seguiu o procedimento adecuado para o establecemento dun servicio alternativo de autobuses por razón de servicio público dentro dun contrato marco, dun programa marco de desenvolvemento de mobilidade. Segundo suposto de ausencia de contrato. O contrato declarado nulo. Despois falaremos das causas en das que pasemos así un pouco por riba, das causas de invalidez dos contratos. Unha vez que o contrato é declarado nulo, aínda que inicialmente comezase a desenvolver a súa vida, sabedes que o artigo 42 di que no caso de actos preparatorios e de adxudicación, a nulidade absoluta do contrato entre a fase de liquidación e os efectos explosivos. Cales son as razóns para declarar nulo o contrato, tanto nesa fase como se é posteriormente en fase de execución, se é que afecta a ese actos posteriores? Pois ben, que falten requisitos propios da validez dos actos xurídicos para as categorías xerais do dereito administrativo ou para aquelas categorías específicas que en materia de contratación administrativa establece tamén o artigo 40, falo de memoria. Eso sí, ou tamén cando se fai sin dotación orzamentaria, que é unha previsión tamén necesaria para poder levar a cabo a contratación administrativa. Pero en cuxos casos igualmente existe administración pública. Ben, nestes casos existe tamén obrigación de indemnizar cumplindo os seus requisitos xerais que me referín antes. Pode suceder, pola contra, que se ben antes estábamos falando de inexistencia absoluta de contrato, ben porque non existiu nunca, ben porque se declarou posteriormente a súa inexistencia, pode haber o que quixen chamar o entorno contractual, pero fora do seu ámbito. É dicir, aquí neste caso hai un contrato administrativo que existe, está en vigor, pero se producen cousas periféricas a ese contrato que existe e está en vigor, pero que non está integrado nese contrato. Temos en primeiro lugar, e isto xa é moito máis frecuente na propia práctica administrativa e judicial, en primeiro lugar os modificados irregulares, que non están autorizados por causas legais. Neste caso, hai xurisprudencia relativamente, claro, moi casuística, claro, pero que dá a entender que nestes casos sí que se admite a acción de enriquecemento inxusto, por exemplo, na sentenza de 28 de marzo de 2005, onde se matiza o risco e ventura, fixadevos que aquí esa utilización de enriquecemento inxusto xa casi fiándoa con algunha das potestades e características da relación contractual, e que se dá cando a administración pública asume erros no seu proxecto e consiste, e logo, debido a eso, hai que modificalo, e iso conleva unhos contidos non autorizados na modificación do contrato
que non se autorizan, pero que se autorizou o feito base do que emanan despois esas modificacións, e, por lo tanto, ese incremento de gasto. E, entón, nese tipo de situacións, a xurisprudencia admite o enriquecemento inxusto. Tamén, o segundo tipo de elementos en torno contractuais, pero que quedan fora do contrato, son os casos de se esteran modificados irregulares. Aquí estes serían excesos ou complementos de obra sen que os cambios fosen aceptados formalmente, que este tamén, bueno, pues casi outro clásico, non? Poño aí varios exemplos. Do ano 98, modificación do director técnico con anuencia da Administración Pública. No ano 2004, obras do contratista con coñecemento do equipo técnico municipal. No ano 84, prórroga non pactada, pero de boa fe seguindo instruccións da Administración Pública. Outra resolución do 2003, exceso de obra alentado pola propia Administración Pública sen cuestionar importe. Como vedes, son elementos periféricos, son contrato existente que aos que non se estende a validez formal do contrato, pero que, dado que se encontran nesa periferia e dado que neses casos concorre a existencia dunha apariencia pola proximidade que teñen co contrato válido dunha orden legítimamente dada e, ademais, obrando de boa fe, pois se acorda a concorrencia do enriquecemento inxusto. E, finalmente, tamén dentro desa contorna, o suposto de incumplimentos contractuais que non levan aparellada unha acción contractual e por eso xeran situacións inxustas que é necesario remediar coa acción de enriquecemento sen causa, porque se produciu unha prestación a favor da Administración Pública. Había un caso clásico que era o subcontratista que en determinados casos podía reclamar contra a Administración por enriquecemento inxusto. Pasa que dende a directiva de 2014 eso foi legalizado, digamos, como situación, e, por lo tanto, a fonte xa sería legal e, por lo tanto, contractual de exixencia de responsabilidade e non de enriquecemento sen causa. Outro caso dunha sentencia de 2016, a obra, bueno, neste caso foi bastante coñecido no seu ámbito, a obra sen financiamento suficiente por parte dun consorcio que contrata un determinado volumen de obras, pero que en determinado momento, no caso de Cáceres, ante a evidencia de que xa non iba a ser declarada Capital Europea da Cultura, pois deixa de fluir o crédito e, sin embargo, as obras estaban acordadas, había que darlle unha solución a todo iso. A solución que se lle deu, en realidade, non era por unha vontade de incumplimento contractual por parte da Administración, ainda que o resultado práctico, ao carecer de orzamento, era algo semellante a iso. Entón, ese algo semellante é o que se repara mediante a figura do enriquecemento sen causa. Non sei como de tempo, señor decano. Moi ben, moi ben. Bueno. Non temos problema de tempo. Non me digades eso, porque senón hai moito material aquí. Se vou moi rápido, se non se me entende, a pesar da mascarilla, vos avisádeme ou parádeme ou interrompídeme cando queira. Sí, único que sí que me olvidei antes, sobre todo para os que están conectados online, que cando teñen algunha cuestión ou que che queren facer algunha aclaración, vamos a deixalas para o final, e que a fan a través do chat, e ao final sí que vamos a recuperar todas as posibles aclaracións que poden facer a xente, de acordo? Moi ben. Simplemente eso. Pois nada, seguimos. No punto 6, o enriquecemento inxusto e a nulidade dos contratos administrativos. Dado que, a pesar de que non estamos en sede de contratación, todo isto é a gran periferia ou é o cobaleiro que deixa o que debía ser a contratación, desde logo é necesario referirnos, aínda que non seña o obxecto pleno de toda a exposición, ás cuestións que determinan a invalidez dos contratos. Por qué? Porque despois vai haber un montón de casuística a que despois intentarei referirme na medida das posibilidades que afecta e que conecta todo isto, non? En relación ao réximen de invalidez dos contratos, o artigo 38 da Lei do Contrato do Sector Público di que son causas de invalidez dos contratos, en primeiro lugar, as causas de dereito civil, en segundo lugar, no caso do momento da preparación e adxudicación do contrato, son as nulidades de dereito administrativo, señan as xerais ou as categorías propias do ámbito da contratación que recolle a propia lei, ou ben, e tamén son nulas con independencia que concurra calquera das dúas categorías de nulidade, a nulidade de pleno dereito ou a anulabilidade. Sempre xuízo que con relación a anulabilidade farei algunha apreciación cando esa seña apreciada non con ocasión da preparación ou adxudicación, sino con ocasión da execución do contrato. E, en terceiro lugar, unha cuestión que está apuntada, pero cuxos efectos non se resolven na lei, que é o da ilegalidade do clausulado. Ben, en canto ás causas, se este é o réximen de invalidez, as causas
apunta o artigo 39, as causas de nulidade son as causas de nulidade de pleno dereito coñecidas do artigo 47 da Lei 39/2015, e despois as categorías de nulidade propias da contratación administrativa, que son 7 supostos que, adicionalmente, a lei entende que hai que blindar como de especial importancia, de carácter esencial na contratación administrativa, das que non se pode prescindir, non? Que se encontran aí apuntadas e que, bueno, despois, se queredes, podemos comentarlas máis demoradamente. E despois as causas de anulabilidade, que veñen no artigo 40 e que son, en primeiro lugar, as categorías xerais de dereito administrativo do artigo 48 e despois as categorías propias tamén da contratación administrativa, que son 3 supostos que detalla a propia lei. A partir de aquí, efectos comuns, ven aquí pequerrechiños, pero bueno, estamos ante o artigo 42 da Lei de Contratos do Sector Público. A nulidade, si se trata de actos preparatorios ou de adxudicación, determina a nulidade de todo o contrato. Que significa a nulidade de todo o contrato? Pois significa que o contrato entra na fase de liquidación, e agora matizamos, si é que hai algo que liquidar, porque pode que isto seña detectado e visto nun momento no que xa estea todo o pescado vendido. Entón, despois veremos que pasa aí. Veremos como pode entrar en xogo a acción de enriquecemento inxusto. Entra o contrato, polo tanto, en fase de liquidación ao ser declarado nulo. Débense as partes restituir recíprocamente as cousas ou, se non pudese ser, o seu valor, e este é un aspecto nuclear que recolle o artigo 42.1 e que dará pé tamén a un dos supostos básicos tamén aquí de enriquecemento sin causa que poda xerar a obligación de indemnizar. E, en terceiro lugar, e isto é diferente do enriquecemento sin causa, a parte culpable deberá indemnizar a contraria por danos e perdas. Digo que isto é a marxen do enriquecemento sin causa porque aquí hai unha remisión por vía do artigo que regula a revisión de oficio, hai unha remisión aos artigos 32.2 e 34.1 da Lei 40/2015, a de réxime xurídico das administracións públicas, que o que fai é establecer a indemnización en suposto de dano cando concorran requisitos análogos aos da responsabilidade patrimonial. Por lo tanto, son dos supostos distintos. Están aquí todos seguidos no 42.1, pero fai falta facerse chamar a atención. Que máis dice o artigo 42? Que cando esa nulidade se produza non nos atos de preparación ou adxudicación, sino durante a execución, nos momentos, eles dice a lei, actos non preparatorios, para ser rigurosos, a nulidade quedará restringida ao propio acto e aqueles outros cuxas consecuencias se deriven necesariamente do mesmo, non? Por lo tanto, non ten que ser necesariamente todo. E isto terá importancia, bueno, como despois comentarei en algún dos supostos. Di tamén o artigo 42 que se a declaración de nulidade ocasiona un grave dano ao servicio público, imaginemos que dun día para outro, declarado nulo, desaparece a prestación dun servicio dun contrato administrativo dunha liña pública de transportes, por exemplo, ou a prestación dun comedor escolar. Bueno, podes imaginar infinidade de servicios. Bueno, neste caso, cabe acordar a vixencia provisional de efectos ata a adopción dunhas medidas de carácter urxente que evite os danos que causaría esa declaración de nulidade e a inexistencia do contrato a partir dese momento. Ollo, isto non é, a partir dese momento, en ningún caso se vai poder falar de prestación que despois se vai remunerar conforme a doutrina do enriquecemento inxusto, porque aquí hai un título legal, porque o título legal o crea a lei, por medio deste artigo, como consecuencia da declaración previa de inexistencia do contrato cando se dá o presuposto de grave dano ao servicio público. E, finalmente, o 42.4 explica que os anteriores efectos poden ser acordados en sentenza cando é esta que declara a nulidade dos efectos. Normalmente fai referencia ao artigo cando procede a revisión, a declaración de lesividade e se impugna xurisdiccionalmente ese acordo que foi declarado lesivo, ou ben tamén cando se recurre, o propio tribunal tutela a situación e pode adoptar calquera das decisións que se recollen no propio artigo. Ben, cal son as consecuencias da invalidez das cláusulas do contrato por ilegais? Recordadevos que o artigo 39 recollía esta como causa de invalidez, pero non se establecen as consecuencias na propia lei de contratos do sector público. A doutrina sistematizou, e hai algunha xurisprudencia que se ten referido a isto de forma particular, ainda que non sentando cátedra, pero sí que se recolle cales son esas consecuencias. Estamos falando de cláusulas do contrato.
que pode non ser todo clausulado. Ollo, un contrato pode ser 20, 30 cláusulas, e mellor se declara unha. Eso, por máis que estea no momento de preparación do contrato, ten que levar necesariamente a pérdida de todo o contrato. Bueno, pois a xurisprudencia di que non necesariamente. Cabe a nulidade total, pero cabe tamén a nulidade parcial, igual que no caso das cláusulas xerais de contratación en dereito privado, se é que o contrato é capaz de sobrevivir sin esas cláusulas. Aí, concretamente, por exemplo, a sentencia de 10 de decembro de 2004 dice que cabe a nulidade dunha cláusula de renuncia ao xuro de demora por retardo na entrega da obra, é dicir, penalización por entrega tardía. Bueno, se quitamos esa cláusula, o contrato ten sentido, ten vida, entonces, nese sentido, entre a xurisprudencia que sí que se podía manter. Deixa, por lo tanto, subsistente o contrato. E despois tamén, e isto tamén é unha cuestión moi práctica que nos xorde a veces, para a apreciación do alcance da nulidade tamén se ten en conta a actitude do potencial contratista. Que vería algo así como ser como cando un non impugna as bases da convocatoria da plaza e despois recurre cando non lle deron. A sentencia de 28 de xuño de 2004 di que é contrario á boa fe, primeiro a quitarse que as cláusulas do plego, por lo tanto concorrer como licitador, pero despois primeiro concorres e logo recorres se non chas dan como adxudicatario. E entón, aí o que dicen os tribunais é, bueno, mire, non vamos a invalidar todo o contrato en todos os casos porque usted lle valeu, non? E solamente a posteriori lle pareceu que estaba mal, pero simplemente porque non lle deron. Se lle deran, vaya se lle valía, non? Eso a veces, bueno, se dá con certa frecuencia, de formas así, a veces, bueno, distintas morfologías, pero nesa situación. Ben, vamos agora cos problemas prácticos que a declaración de invalidez ocasiona os contratos e como esas situacións poden quedar ou non cubertas pola acción de enriquecemento inxusto. Son unha serie de supostos que algúns a mellor son algo liosos, vamos intentar explicando así, explicaros todos o mellor que saiba, e se non é suficiente, vos despois me diredes. En primeiro lugar, o punto que está a BC como 650 que non o vexedes, a declaración de nulidade en fase de adxudicación do contrato. Cando estamos en fase de adxudicación do contrato, poden existir prestacións xa realizadas e, por lo tanto, non procede a indemnización estritamente do artigo 42.1 e, neste caso, cabe o enriquecemento inxusto. Estamos falando onde xa non é posible devolver as cousas ao seu valor porque as cousas quedaron incorporadas ao acervo da administración de forma proveitosa. E entón, aí xorde o deber de indemnizar non con base neste contrato, que é a tentación básica de pensar que é polo contrato. O contrato foi declarado nulo, pero como existiu a prestación, con fundamento na acción de enriquecemento inxusto, existe a obligación de indemnizar. Poderes decir, home, pero entón é o mismo. Non é o mismo, porque despois estudiaremos cal é a diferente cuantía a que dá lugar o cumplimento contractual e a acción de enriquecemento inxusto, que é inferior, a veces sensiblemente inferior. Nestes casos, ademais, ao que me refiro, o contratista non ten dereito a continuar co contrato non finalizado. E se ten e consiga acreditar un dano como consecuencia dunha expectativa creada e que pola súa falta de mala fe non se puido cumplir, pois terá que ir á vía da responsabilidade patrimonial. O seguinte suposto é algún dos problemas que se poden suscitar en fase de execución. En fase de execución, unha salvedade que moitas veces, bueno, se fai a literatura cando fala destas cousas, non? En fase de execución, sabedes, existe moitas veces nos contratos de obras unha división funcional de competencias. Por un lado está a dirección da vontade contractual en canto ao obxecto do contrato e as súas modificacións, é dicir, o órgano de contratación. E do outro lado está a dirección técnica de execución material do contrato, a dirección de obra ou a dirección do contrato. Pois ben, neste caso, aínda que a dirección de obra posúe certas facultades derivadas da interpretación técnica do proxecto, claro, onde acaba a interpretación técnica e onde empeza a modificación contractual?
a veces no plano teórico é fácil de distinguir, pero a veces na práctica non é tan fácil. Ben, pois en este contexto, en fase de execución, con relación a cales son as ordes que dá a dirección de obra e que poden comportar maiores gastos que non están previstos e que non están recollidos explícitamente no contrato, cando, en caso de detectarse e de caso de concorrer, poden chegar a desencadenar a acción de enriquecemento injusto. Por que? Porque nestes casos existe, aínda que non é limitada, unha presunción de competencia por parte de quen deu as ordes. Presunción de competencia que tamén a xurisprudencia matiza que non pode ser infinita, porque baixo esa pretensión e esa suposta presunción de competencia non cabe facer algo que estea moi afastado do que era o obxecto do contrato ou do que seña a propia natureza do que se pretendía conseguir. Dice a sentencia de 28 de xaneiro de 2000, obliga a aboar, aínda que non exista competencia, sempre que a actuación non seña meramente voluntarista do contratista e cando fosen dadas ordes por quen é director de obra con apariencia de legalidade. Por lo tanto, unha matización que hai veces que, hai veces non, moitas veces a ver se estades nesto tamén, que é necesario acudir ao caso concreto para ver en que caso a dirección de obra excedeu e botou por fora moito máis do que debera. O seguinte suposto problemático é o procedemento de declaración de nulidade cando afecta a fase de execución. Digo isto porque os actos de preparación e de adxudicación xa están resoltos explícitamente nas previsións do artigo 41.1, revisión de oficio, ex artigo 106 e seguintes da Lei 39/2015. Ben, pero que pasa durante a execución? Durante a execución, en primeiro lugar, cabe proceder por analoxía co artigo 41.1, por lo tanto, expediente de revisión de oficio, tendo en conta o límite do artigo 42.2, que di que solamente afecta o propio acto e os que señan consecuencia necesaria del, co cal pode subsistir o resto do contrato. Por tanto, pode non haber unha nulidade total de todo aquilo que foi o obxecto de contratación. E despois hai unha consideración específica do artigo 41 que cando houve delegación para contratar, persiste tamén esa delegación cando se trata de anular. Pero, se como consecuencia desa actuación, desa revisión ex oficio, hai que proceder a algunha indemnización, non de enriquecemento injusto, sino aquela que remitía analóxicamente a responsabilidade contractual, nese caso é o órgano delegante o que ten a competencia para facelo e o órgano delegado ten que remitir o expediente para que el decida sobre a indemnización. Son matices que hai que deixalos en riba da mesa. O seguinte punto conflictivo é o mantemento da prestación realizada en caso de nulidade de pleno dereito. Na fase preparatoria da adxudicación, como vimos, a nulidade determina a liquidación do contrato, coa restitución das cousas entregadas ou do seu valor. Estas cousas entregadas, en realidade, son as prestacións. Entón, claro, nestes casos, con relación ás prestacións, aquí hai bastante literatura xudicial ao respecto, se non é posible devolver a prestación, ou ben si devolverla resulta antieconómico para o contratista, por lo tanto, neste caso, en beneficio do contratista. Por exemplo, en contrato de suministro, imaginemos que anulamos unha distribución de periódicos que paga unha administración con relación a unha determinada empresa de prensa escrita, ou determinados bens que son consumibles ou determinados bens que teñen unha data de caducidade. Ou ben, concurrendo calquera das outras circunstancias, ou ben, se aínda así, se aínda que seña posible devolver a prestación, aínda que para o contratista non seña un problema, si a administración decide quedarse con iso, en calquera destes tres supostos, prodúcese, claro, o que se chama o efecto útil do contrato inexistente. É dicir, a prestación queda consolidada a favor da administración, e a administración a que ten a sartén polo mango, pero a cambio deso desencadénase a acción de enriquecemento injusto. A acción de enriquecemento injusto, que como levo insistindo ao longo deste tempo, ten como desvantaxe que non vai poder ter toda a extensión económica que tería unha satisfacción de prezo nunha relación contractual. En seguinte lugar, vamos xa polo 9, a apreciación da nulidade coa presentación da certificación de obra, na certificación do remate dunha das certificacións ou do remate final de obra. Neste caso, particularmente na certificación final, non vai proceder procedimentalmente o expediente de revisión de oficio. Por qué? Pois porque non hai nada que liquidar, porque xa está o contrato finalizado.
Agora ben, existe a necesidade de facer fronte a unha obriga que non ten como base o contrato. Por qué? Porque o contrato acaba de ser anulado e, por lo tanto, a declaración de nulidade declara inexistencia. E volvemos ao de antes. Neste caso, cal é a diferencia? Parece igual, non é igual porque a cuantía vai ser diferente e vai ser perjudicial para o contratista, que xa non é contratista, que é particular que fixo a prestación con relación ao traballo desenvolto. E aí, por lo tanto, na afección de enriquecemento injusto. Ocúpase isto, entre outras, a sentenza de 30 de setembro do 99, a respecto dun contrato de obras en Concello, fixera o expediente para o recoñecemento de débeda como consecuencia dun contrato frustrado, un expediente para o recoñecemento de débeda dun contrato frustrado. Se dixo, mire, o contrato non está, pero vamos a facer un recoñecemento de débeda. E entón, que dixeron os tribunais, e confirmou o Tribunal Supremo? Non hai recoñecemento de débeda que valga, porque non hai contrato en base ao que, non hai prestación contratual en base a que recoñecer a débeda. A débeda se recoñece por unha prestación efectuada, bueno, en determinadas condicións. Se dice, non, aquí o que procede é o enriquecemento injusto. E unha vez máis, a diferencia básica que temos é o precio que se vai pagar por unha situación e por outra. Di a doutrina, eu creo que con razón, ainda que, claro, estamos como en unha categoría comodín, a do enriquecemento injusto, pois pasan estas cousas, que en realidade aquí estamos, como estamos ante un contrato que en realidade xa está esgotado, porque xa se cumpliu todo o que tiña que cumplirse do contrato, hagas o pago do precio aquí ao final, en realidade hai un salto conceptual de converter un acto nulo nun acto válido, pero que ten unha fonte de obrigación subsidiaria, que é a de enriquecemento injusto, non? Bueno, isto para teóricos, pero deixo aquí apuntado porque forma parte tamén das explicacións do conxunto. Vou rematando con este apartado, só me quedan 5. O procedimento en caso de ausencia total de contrato. Ausencia total de contrato, suposto, contrato completamente inexistente ou prestación complementaria ou modificacións non aprobadas, é dicir, fora completamente do contrato. Caso paradigmático, contrato verbal. Pero que pasa en caso de que estean completamente executados eses contidos? Aquí se entende que tampouco existe ou non procede a declaración de nulidade porque nunca existiu o contrato nin como tal nin nada que se pareza, é declaración de simple inexistencia. Cabe unha revisión de oficio, non hai nada que revisar, non hai expediente que revisar porque en realidade non existiu nada. E isto pasa. E usted que ten aquí? Non, eu fixen isto. Traen un papel. Non hai papel ninguno, non hai nada de nada, ou a veces, bueno, nada, a veces non hai nada, non? Pode haber un correo electrónico, a veces, e ese correo electrónico, e xa sería moito, é a prova de que houve esa orde, non? Que pode xerar a mellor esa apariencia, estirando moito a causa, para xerar a acción de enriquecemento injusto. Ben, neste caso, é necesario, e isto me referí enseguida con máis profusidade, a apertura dun expediente administrativo. Claro, porque como non teñemos expediente, que íbamos a revisar? Non temos nada que revisar, entón temos que facer un expediente novo con esta finalidade, comprobación dos requisitos da doutrina do enriquecemento injusto para a súa declaración directa. Pero reparade no que dixemos antes, non é fonte directa de obrigación, fonte subsidiaria, por lo tanto, a partir da constitución de determinados elementos. Outro suposto problemático, compre a revisión, a pregunta era, non? Compre máis ben a revisión de oficio para actos anulables. Ben, fora das fases de preparación ou adxudicación, onde se produce a nulidade máis severa, fora desa fase, é dicir, durante o desenvolvemento da vida do contrato, a existencia dunha nulidade non ten por que implicar necesariamente a desaparición do contrato, porque, en algúns casos, se se dan as circunstancias para iso, poden ser convalidados pola vía do artigo 52 da Lei de Contratos, da Lei 39/2015, da Lei de Procedimento Administrativo Común. Os seguintes supostos son os requisitos para o enriquecemento injusto no caso do impostado, poñolle aí, entre paréntese, contrato verbal. Ben, cando se trata de supostos contratos verbais, de impostados contratos verbais, non abonda a demostración da orden verbal. Non estaba ali como dixeron que estaban todos ali diante, senón que, ademais, é necesario demostrar a boa fe do contratista. É dicir, non solamente basta que mo diga, sino que eu me crea que o que me están dicindo ten forza xurídica de obrigarme. En moitos casos,
non vai haber verosimilitude posible. Que di a sentenza de 18 de xullo de 2003 nun caso como este? Que o fundamento de exixir a boa fe, en primer lugar, é, claro, asegurar, sorpresa, a libre concorrencia e a igualdade de oportunidades entre aqueles que, na mesma medida que este particular, querían concorrer a unha contratación administrativa. E, en segundo lugar, se existe boa fe, protéxese, no caso de que exista, a confianza legítima de quen cree realmente que obedece un deber xurídico da administración pública. Pero volvemos outra vez aos contornos da valoración de cando existe ou non existe ese elemento subxetivo que é a boa fe. Xa casi para rematar con este apartado. Paralización da prestación por negación de contrato da administración pública. Aquí estamos nun suposto que nada ten que ver con isto. Di a administración, estou facendo aquí unha obra que eu non contratei, para inmediatamente que isto non yo quero que non lle pedín. Entón, claro, neste caso, que é distinto a todos os anteriores, a acción do contratista só poderá ser, en primeiro lugar, alegar e probar a existencia dun contrato que desplega uns efectos en virtude do cal se está realizando unha prestación, ou ben acudir á vía da responsabilidade patrimonial da administración pública. Pero nunca cabe acción de enriquecemento injusto porque falta o elemento básico, e é que a administración afirma a voluntariedade da obra, pero, sobre todo, rexeita a prestación, non a quere, non quere saber nada dela. Claro, isto tamén habría que matizalo en función do momento no que se produza esa actitude da administración, porque non é o mesmo que se produza durante o desenvolvemento do contrato cando hai un primeiro coñecemento que non cando está a obra rematada e, supostamente, sin ciencia nin paciencia, se dá esa indicación de que non se quere iso que non se contratou, non? Por lo tanto, unha vez máis, o análise de circunstancias para matizar tamén a concorrencia tamén de boa fe na propia administración con relación á súa actividade. Finalmente, xa para rematar este apartado, non cabe enriquecemento injusto en reclamacións derivadas de incumplimento de contrato por ruptura de equilibrio de prestacións. Suposto xurisprudencial 18 de xaneiro de 2016, sentencia do Supremo, a pretensión de aplicación de coeficiente diferente ao pactado para a revisión de precios. Isto incumbe o ámbito contractual e non incumbe o ámbito do enriquecemento injusto. Non significa que non poda haber ferramentas, pero as ferramentas non van a ser as extracontractuais. Xa estamos cerca ao final, agora sí. Recoñecemento das obrigacións derivadas do enriquecemento injusto na vía administrativa e, en particular, no eido local, porque, ao final, as xornadas eran sobre contratación local. A cuestión previa. Como xa estamos no punto 7, xa vimos que estaba declarada a existencia da nulidade do contrato, a súa declaración de inexistencia, por as razóns que fosen, e entón, claro, agora, unha vez visto isto, tamén foi determinado e foi localizada unha posible concorrencia de enriquecemento injusto. Por lo tanto, feitas as dúas cousas, o terceiro que nos toca é ver como ten que reaccionar a administración ante esta constatación. Ben, pode haber dúas maneiras de constatalo, a vía judicial e a vía de oficio por parte da propia administración. No caso da sentencia judicial, ven todo dado. Primeiro, porque a sentenza, como vos dixen antes, conforme ao artigo 42.4 da Lei do Contrato do Sector Público, pode acordar todos os efectos que se recollen no propio artigo, con relación aos efectos, invalidantes, etc., e as consecuencias da declaración de nulidade. E, ademais, as condenas que faga a sentenza judicial, conforme ao artigo 106 primeiro da Lei 2998 da Xunción Contenciosa Administrativa, dá lugar a que, se hai crédito e o crédito non é suficiente, seña sempre ampliable. Iso non hai que se consigne, non? Para, como establece a lei, non esquivar por excusa de falta de orzamento o cumplimento das resolucións judiciais firmes ou as que señan provisionalmente executables. Pero pode darse o suposto de que esta situación que acabamos de constatar de enriquecemento injusto se produza de oficio en sede administrativa. Digo de oficio, ben de oficio iniciada pola propia administración, ben a instancias da propia administración, non? E a isto é o que se refire este epígrafe. Primeiro, prevención contra prevaricacións imprudentes. Nunca cabe tramitar un expediente de contratación para adjudicarlle a obra a quen xa a fixo.
porque aí estamos facendo unha utilización ilexítima da lei de contratos. É dicir, en realidad estamos prevaricando, porque sabemos onde vai dar ese procedimento que nos iniciamos. Por lo tanto, o que procede é iniciar un expediente que foi edificado xurisprudencialmente sobre as bases dos contidos da acción de enriquecemento inxusto e que ten as características que paso a debullar. Ese expediente administrativo, que pode ser de oficio, instancia de parte, se instrue para verificar a concurrencia dos requisitos xurisprudenciais da acción de enriquecemento inxusto. Problemas prácticos a hora de instruir este expediente. En primer lugar, que que non exista orzamento para acordar o pago, non? Porque podo decidir que sí, que pode haber elementos, pero con que diñeiro pago? Ben, en orixe, claro, non se están respetando os prazos e os fitos que establece o Real Decreto 500/1990, no artigo 52, que establece toda a planificación de gasto hasta que se produce a execución do contrato. A solución a isto está no artigo 67 do propio Real Decreto, que permite acumular todas as decisións de gasto nun solo expediente. Este Real Decreto é o que desenvolve a Lei de Facendas Locais, que está vixente, na que a lei tuese modificacións, o regulamento sigue vixente neste sentido. Segundo elemento en cuestión, e este é moi importante porque tamén está relacionado tamén cos vicios de nulidade que pode ter a contratación administrativa. Cal é o órgano competente das corporacións locais para a adopción do acordo de enriquecemento inxusto? É sempre o Pleno. Sempre o Pleno, e así o dicen tanto, ou se deduce da interpretación conxunta do artigo 23.1e do Real Decreto 781/86, que fai referencia ao recoñecemento de pagos sen dotación orzamentaria, que lle corresponde ao Pleno, e despois no artigo 185.2 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, que atribúe solamente ao alcalde a facultade de facer compromisos de gasto que están legalmente adquiridos. Pero non é o caso do enriquecemento inxusto, que non é unha fonte legal de gasto, sino que é unha fonte subsidiaria construída con base aos principios xerais do dereito. Por lo tanto, da conxunción destes elementos, a xurisprudencia conclúe que ten que ser sempre o Pleno. En terceiro lugar, e este é un elemento importante, pues el dinerito. Cuantía da indemnización, que é o que se pode indemnizar como consecuencia da acción triunfante do enriquecemento inxusto. Ben, a cuantía vai estar limitada por dous conceptos. En primeiro lugar, polo enriquecemento producido a favor da administración pública. Este é o límite infranqueable. Da igual que o particular gastase 1.000 euros, o sea, 100.000 euros. Se para a administración supón 30.000 euros de beneficio, o máximo vai ser ese beneficio de 30.000 euros, non os 100.000 gastados polo particular. Ese é o primeiro límite. Pero hai outro segundo límite económico tamén ínsito nas relacións de correlación entre empobrecemento e enriquecemento, e é que tampouco se pagará máis que aquel empobrecemento efectivo por parte do particular, de tal maneira que se para a administración, pola razón que seña, pola variación do que é o valor dun produto no mercado, supón un beneficio de 100, pero o particular lle costou 30 e se empobreceu en 30, eses 30 vai ser o que teña que pagar a administración, non os outros 70 restantes. Lembrade que estamos en acción de enriquecemento inxusto e non estamos na contratación administrativa. E isto é moi importante, porque son elementos que valen para desincentivar ir por esta vía que no fondo é unha fraude á contratación legal. Como se determina a cuantía? Aí hai numerosos pronunciamentos xurisprudenciais. Na sentenza, por exemplo, de 18 de xuño de 2004, no contrato proxectado de obra, abrangue gastos no proxecto encargado, gastos e xuros do crédito bancario pedido polo contratista para executar a obra, o importe dos traballos efectivamente realizados no proxecto e, ademais, tamén o beneficio industrial do 6%. Agora explico por que o beneficio industrial. En seguinte lugar, en caso de prestacións complementarias a contratos existentes pero que non foron contratadas, tamén a xurisprudencia aí dice que páganse os mesmos precios que na contratación principal e, polo tanto, son precios unitarios determinados pericialmente
É dicir, porque moitas veces incluso, e isto é tamén observación na práctica forense, non temos probas suficientes sobre cal é o valor real e, polo tanto, despois, cando veñen as reclamacións como consecuencia das estimacións expresas ou presuntas na vía administrativa da reclamación de enriquecemento injusto, non temos con que elementos operar se non se nos dá ese precio unitario. Mais, sobre ese precio unitario, a porcentaxe de gastos xerais máis a porcentaxe de beneficio industrial. Por que o beneficio industrial cando estamos falando dun enriquecemento injusto? Porque o fundamento é que é o equivalente do que lle costaría á administración adquirir ese produto se salís a buscar ao mercado, non? E, por lo tanto, en condicións de regularidade lle costaría beneficio industrial, pois por eso os tribunais o admiten. Todo isto admitindo que hai unha casuística importante que me estou centrando na do Tribunal Supremo por ser aquela que nos vincula, non? De forma máis evidente, de orientación máis prescriptiva, digamos. Pero recoñezo que pode haber tribunais superiores e incluso xulgados que podan a veces meter conceptos ou non meter outros, non? Por iso tamén chamo a atención sobre isto, pero en todo caso sinalar que é sempre máis desventaxoso que a contratación contractual, ou non. E digo, ou non, por unha razón, porque como fixeches isto por fora da lei, tú levaches o beneficio. Da outra maneira, igual non eras tú o contratista, e así tú fuches o que realizou a prestación. Por lo tanto, é un arma de moito doble fío, non? Ben, que cousas non entran? Nin entran os xuros, nin entran os conceptos contractuais como a revisión de precios. E de ser procedentes, como expliquei antes, deben de reclamarse pola vía da responsabilidade contractual. Vou acabando ahora así. O plazo de prescripción da acción de enriquecemento injusto e a xurisprudencia, artigo 25 da Lei Xeral Orzamentaria, 4 anos a favor e en contra, sentenza do 16 do 12 do 91. Cal é a cualificación xurídica do acto? Claro, existen casos, e aquí, dentro de toda esta casuística, vemos unha dela, en que se parte dunha declaración previa dunha nulidade dun contrato preexistente que deixa de existir, pero aí hai un expediente. E entonces, claro, se parte de todo ese material que incorporado ao expediente de enriquecemento injusto ao que se declara aplicar esta rutina, neste caso, en realidade, estamos o que inicialmente era un contrato que foi declarado inválido, pero que realmente é a foto fixa sobre a cal se construe o enriquecemento injusto, estamos ante a conversión dun contrato, ante a conversión dun acto nulo. Estamos ante o artigo 50 da Lei 3915, que di os actos nulos ou anulables que, non tanto, conteñan os elementos constitutivos do outro distinto, producirán os efectos deste. Por lo tanto, aí a cualificación xurídica dun acto con expediente previo de declaración de nulidade ten esa natureza. Finalmente, cal é o contido, aparte do íter procedimental agora explicado, cal é o contido do expediente tramitado pola Administración Pública para o recoñecemento de oficio do enriquecemento injusto? En primeiro lugar, que se incorporen todos os feitos que señan relevantes para a determinación da existencia da prestación. En segundo lugar, a xustificación da realidade, da recepción das obras ou das prestacións. En terceiro lugar, a utilidade para a corporación desas obras. Cuarto, a validez da prestación conforme a súa propia normativa sectorial. Aquí paga a pena deterse, claro, que se me fan unha obra fora de contrato, non cumplindo os pliegos, pero que ademais, como consecuencia de non cumplir os pliegos, non cumpla a normativa urbanística de accesibilidade, por exemplo, ou de eficiencia enerxética, pois non teño por que recibila, porque non é a satisfacción e non é algo que seña útil, se despois eu ter que facer unha serie de reformas para que me resulte acorde coa normativa, senón non podo utilizala. Quinto, ou D, a valoración da prestación polas normas de mercado, que se determinará tamén, no seu caso, de forma pericial, que se acepta polas partes, a determinación de existencia ou non de crédito, e no caso de que non exista, a apertura en paralelo dun expediente para dotar de crédito suficiente o recoñecemento do montante que se vaya a facer neste expediente de enriquecemento injusto. A mención expresa a convalidación do acto nulo de contratación en obriga derivada da interdicción de enriquecemento injusto no caso de que trouxese causa, como dixen antes, dunha declaración previa de nulidade, e finalmente a aprobación polo pleno da corporación e nunca polo alcalde ningún outro órgano distinto que pudese haber. Ben, xa agora finalizando, se ten formulado pola doutrina a consideración de se cabe exixir responsabilidades
por lo tanto xa estou saliendo desto xa casi para rematar, non? E se caben indemnizacións á administración pública, non pola administración pública, son a administración pública como consecuencia dos pagos realizados por enriquecemento injusto. Claro, moitas veces na literatura dice de alguna maneira hai que desincentivar eso. Entonces, vamos a ir no peto, en riba, de quen ocasionou esta situación. Claro, cal é o problema? O problema é que a acción de regreso, tal e como está formulada nas leis administrativas, é unha acción de regreso que se produce por danos causados á administración. Entón, claro, hai un problema, e é que se estamos falando dunha prestación que é beneficiosa para a administración e que produce un enriquecemento patrimonial, en realidade non estamos falando de dano. Claro, obxección a esta obxección. Claro, que pasa aquí? O que pasa aquí é que, en realidade, aínda que a prestación seña beneficiosa, podía non ser a prioridade política desa corporación ou desa autoridade que legitimamente podería querer destinar ese diñeiro a outras cousas. Entón, estamos privando desa facultade de opción. E, por lo tanto, imaginemos que concorren nun ano moitas prestacións supostamente non queridas, pero que enriquecen a administración. Nos valeran as arcas. Bueno, claro, poño este exemplo así un pouco como extremo, querendo significar que hai que ter cuidado porque en realidade, ainda que a acción de regreso non estea permitida ou en xeral a xurisprudencia non admite porque non se constata o dano, dano haino, pero non se pode exercer por acción de regreso. Actualmente a disposición que regula isto é a disposición adicional 28ª da Lei de Contrato do Sector Público, e claro, os marxes, si ben non son tan estreitos como nas normativas contratuais anteriores, seguen sendo estreitos. Por qué? Porque se di que no primeiro suposto que cando os relacionados con materia de administración de contratación pública se produzan danos causados tanto a particulares como a administración se pode repetir. Por lo tanto, a acción de regreso limitada a eses danos. E despois, para as condutas indebidas de funcionarios, que pode que non ocasionen dano, pero unha conducta indebida que contrata verbalmente sin competencia, está causando un prexuízo. Ainda que ese prexuízo non sea medible económicamente, é un descrédito para a administración. Ben, esa persoa pode ser corrixida por vía disciplinaria. Pero solamente por iso. Por lo tanto, que nos queda para os responsables políticos, autoridades ou funcionarios? Pois a responsabilidade política, é dicir, render contas ante a cidadanía cando toque, se existe dano a acción de regreso e tamén no seu caso, no caso de que teña relevancia xurídico-penal, pois as consecuencias xurídico-penais. Como conclusións finais, xa isto sí que indica o fin. Algúnas máis delas obtidas dun seminario do que eu mesmo participei sectorial dentro do Consello Xeral do Poder Judicial. En primeiro lugar, a necesidade de someter a crítica todo o sistema sobre o que está construído o enriquecemento injusto, porque é unha construción xurisprudencial que resulta insuficiente para dar satisfacción a todo o que estamos vendo aquí. En algúns casos pode ser que existan rixideces contractuais que creen tentacións de salir por fora, pero eso requiere unha reforma legal na materia de contratación administrativa, non salir por fora. Porque detrás de salir por fora está sempre a afectación do interés público, porque está sempre que uns o fan en detrimento de outros, que uns o fan cando se os oculta aos demais. E, polo tanto, está en compromiso todo o que ten que ver co Estado de Dereito e coa igualdade de oportunidades. A crítica fundamental que se fai, incluso hoxe en día, por parte das compañías e compañeiros a nivel jurisdiccional, é a excesiva utilización da figura do enriquecemento injusto e a súa excesiva obxectivización. Por que se fai esta crítica? Porque detrás desta crítica o que hai é a constatación de prácticas corruptas. Claro, a autoridade de funcionario público conchavea con un particular, obviando a contratación administrativa e despois saldan contas por vía do enriquecemento injusto. E eles o visan e eles o comen. E entón aí estamos ante unha práctica corrupta de manual, das que moitas veces, polas razóns que señan que nos daría para outro seminario, non se chega moitas veces a depurar as responsabilidades penais desa situación. Pero esta situación é unha verdadeira lacra. Hai unha monografía de Carles Ramiá que fala do coste económico da corrupción e que, baseado en datos de Transparencia Internacional, determinan cifras que son aterradoras, de miles de millóns de euros ao ano,
dos cales a mairande parte, no Estado español, dos cales a mairande parte ven conceptualizada como sobrecustes na execución dos contratos. É dicir, sobrecustos que en realidad é esa periferia do que era o contrato legal, pero que despois contratos, temos a Cidade da Cultura, que empezaron sendo 40 millóns, que van 500, 600, 800. Os datos reais de partida son eses e a multiplicación por 10 e por 12 do gasto é esa, non? Ben, en todos estes casos, claro, existe un exceso tan oprobioso sobre o que estaba calculado inicialmente que non pode admitirse como que de boa fe seña a forma de regularlo. Por lo tanto, se chama atención desde a doutrina, desde os tribunais, cando se constituen en estudiosas e estudiosos, a facer iso, non? Tamén a necesidade de ponderar a indemnización no caso concreto e, facer fincape nos elementos que comentei antes de necesidade de boa fe. E, sobre todo, tamén un chamamento que se fai desde estes foros, igual que dos foros de Transparencia Internacional, a que unha vez que son detectados tanto na vía administrativa como na vía xurisdiccional estas situacións, que se dea tanto de culpa ou se deduza testemunho para que a Fiscalía investigue a posible responsabilidade criminal derivada disso, porque ao final moitas e moitos que estades aquí defendendo a empresas na contratación pública ou defendendo a administracións ante a contratación pública, realmente buscades mirando comendo vos mocos, mentras hai outros que son os que levan realmente a parte gorda do pastel, non? E se disfraza todo mediante esta edulcorada figura do enriquecemento inxusto, algo que non debería poder ser. Por iso tamén desde aquí aproveito a tribuna para reclamar autónoma e colectivamente esa reforma en pro desa transparencia e da mellora da calidade da contratación pública e dos servicios públicos. Pois pola miña banda é todo. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, Luís. Eu creo que foi moi esclarecedora a charla que mantueches. Se che parece, vamos a usar un pouquiño máis. Non sei se hai algunha... Vamos a empezar, se vos parece, con algunha das posibles aclaracións ou preguntas que pode haber a través do chat. Non sei se hai algunha. Do chat non? Bueno, non sei se na sala, entonces, comenzamos. Hai algunha cousa? Hai algunha cuestión? Ainda aquí unha materia... Carlos. Decía que como o ponente nos acaba de deixar encima da mesa, todo o que está na periferia da norma, pois ten a dificultade de estar fora, non? E entón, cando falamos de unha figura de creación jurisprudencial, pois, digamos, atalla aquelo que foi chegando aos xulgados e que foi motivando esta, digamos, regulación, de alguma maneira, dun vacío legal que temos aí. A min hai dúas cuestións que me preocupan digamos, da situación actualmente da normativa de contratación, que todos sabemos que ten por objetivo, basicamente, o garantir unha serie de principios desde o punto de vista estrictamente formal, non tanto de eficiencia ou de eficacia, sino estrictamente formal, da legalidade. E observo, por exemplo, un vacío tremendo no que refire a finalización do contrato e ese tempo que media entre a finalización deste contrato e a licitación do novo contrato. É dicir, todos os días nos plantexamos miles de problemas con pequenos detalles de clausulado, etcétera, que motivan inxentes pleitos. Pero, en cambio, pois, digamos, o legislador e incluso a propia jurisprudencia pois mira como un contrato de que tiña que ter unha duración de 4 anos, ten unha duración de 14, porque ten unha situación de facto de 10. Pero a máis morde unha obrigación de servicio público e dice, non, usted continúa porque o digo eu. E o digo eu e xa está. Esta é unha primeira cuestión. Como valoramos ou como se, digamos, debería contemplar a indemnización ou a contraprestación que recibe ese contratista nesa situación de prórroga de facto de un contrato que non tiña que ter tal prórroga. E a outra cuestión en relación con esta última consideración que facía da disposición adicional en cuanto que a responsabilidade digamos, da parte contratante ou da parte que, digamos, de alguma maneira contribuye que se pagan estas obras ao marxen da legalidade, que ben, cando non concurra a boa fe, cando non concurra unha serie de principios, o contratista que fixo a prestación, pois, en principio, non debería ter a compensación económica e recuperar por vía de... Pero, en cambio, a administración pública
nese caso que tamén lle concurre a mesmas circunstancias subjetivas, si se beneficia de ese resultado e o órgano de contratación ou a persona contratante pois tampouco ten ningún tipo de responsabilidade. Esas dúas cuestións sí que son desos vacíos que eu encontro a faltar na cuestión jurisprudencial. Sí, sí, está claro. Bueno, con relación á primeira das cuestións, claro, seguramente era boa unha reforma legal onde se dixese que antes de que transcurrise determinada porcentaxe de tempo para o vencemento do contrato, era necesario empezar o seguinte para que non houvese ese lapso de tempo, xa ese lapso de tempo, non? Que eso pasa moitas veces, bueno, non solamente neste, sino en outros ámbitos. Eu solamente coñezo un caso, perdonademe a maldade, onde a administración obrase con diligencia, que foi cando se lle concedeu a prórroga a ENCE antes de que vendese o prazo da anterior concesión, non? Por un goberno que casualmente estaba en funcións, que que tiña moito tempo libre e, por lo tanto, podía anticiparse a situacións nas que habitualmente sucede o contrario. Veste con que, bueno, e nos vemos continuamente, este tipo de situacións vense continuamente, non? Claro, neste caso, de facto o que tes e os elementos cos que se analiza é esa, pois, unha especie de prórroga sin máis, non? E entonces moitas veces non son conflictivos porque entre o contratista e a administración arreglan. Claro, o problema ven cando algún dos se pon quisquilloso, cando ve unha revisión de precios, cando hai algunha anomalía logo no que sería a prórroga normal, entonces aí ven, entonces cando descubrimos toda unha situación e dices, vamos a arreglalo. E entón, claro, en realidade te das conta de que incluso quen acude a ti para pedir amparo está nunha situación na que levaba meses, anos. E hasta ahora non se acordara. O que pasa que un momento determinado no que a administración cambio de xestor ou xestora e pechou o grifo, pola razón que seña, por eso xa vimos varias. Estou pensando desde suministro de bancos a unha diputación provincial para poñer debaixo das marquesinas, é o caso real do ano pasado, ata limpeza viaria. Sí, eso ves. Entonces, claro, neste caso, cando nos chega, claro, hai un elemento que é evidente. Hai boa fe por parte de quen pretende arreglar, claro, dice, a alegación é sempre, hombre, eu teño expectativa de que se me siga pagando como hasta ahora. É certo que eu non ignoro que o contrato estaba así provisional e, ademais, unha provisionalidade que excede con moito do tempo ordinario para unha nova contratación administrativa. Porque, hombre, podemos entender e habería que regular mellor por unha proposta como esta que acabo de poñer en rega a mesa, que é unha ocurrencia, non? De empezar a nova licitación un pouco de tempo antes de que acabe, que pode ser medido por unha porcentaxe ou calculando máis ou menos canto leva un proceso de contratación. Pero unha cosa é eso, e unha cosa é que non haxa eso, e unha cosa é que o tempo estricto do que é habitualmente unha contratación administrativa se manteña eso, e outra cousa é que ves casos que exceden notoriamente. Eu creo que aí, en realidade, hai unha connivencia entre as dúas partes. Un idilio que chega a un momento determinado se rompe ou interfire un terceiro. E claro, cando a veces interfire un terceiro, e aí está ben a fiscalización que fan os grupos de oposición ou as outras empresas que ven que non dan entrado aí porque non se saca o novo contrato, aí esa licitación, o sea, esa posta en descuberto dá lugar a que de repente a autoridade de funcionario público diga, non me creo que ollas maus xa máis, porque, vale, fomoslo facendo hasta ahora, pero coa hora que nos descubriron vou ir polo libro, non? E aí veñen os problemas. Moitas veces esa apariencia a veces detectamos, incluso escrita, non? De desenfado entre partes, en plan, por que me reprochas isto aquí cando hasta ahora iba todo tan ben, non? Pois por esa interferencia que é consecuencia dunha fiscalización na que, bueno, evidentemente a legitimación activa é necesario tela amplia e conceder ese interés. Digo isto tamén porque a veces se nos teñen ocasionado problemas que a legislación pasiva, non que activa, senón que pasiva, porque ten habido membros de corporacións, por exemplo, na sentencia esta que citei antes, onde se postulan para na posición pasiva, non? Oiga, fronte a esta actuación ilícita da administración, para eu verificar que non hai un allanamiento fraudulento na vía contenciosa, pois eu veño aquí, nos aí eso, claro, non admitimos porque hai un cauce específico para poder realizar ese tipo de fiscalización e, ademais, porque para realizar allanamento é necesario a autorización da autoridade competente do órgano que, nese caso, sería o Pleno Concello, non? Se tratándose dunha corporación local. Pero, si, desde logo, o tema é, vamos, en resumen, absolutamente insatisfactorio e nos dá lugar a que moitas veces nos podamos fiscalizar a situación, claro,
solamente cando rematou o idilio, non? E, sin embargo, durante todo o tempo anterior, ou se non hai competencia, que non pode ser competencia contra ese contratista ou contra ese licitador, porque non sale o contrato, non hai maneira de meterlle mao. E cando digo meterlle mao, falo tamén ca asepsia de que nos evidentemente tampouco somos xeres. Entonces, tampouco podemos ir máis alá do que se nos presenta, porque non somos xuíces e xuízas instructoras, non? Entón, bueno, pois iso causa esa insatisfacción. Causa insatisfacción tamén, e aí eu creo que en algún momento nos van a condenar o Grupo Greco pola situación actual da regulación administrativa na materia. O grupo de países que loitan contra a corrupción son órganos, en realidade son institucións dos Estados membros que establecen ponencias sobre as carencias que en materia de transparencia ou en materia de loita a corrupción hai nos distintos Estados membros, non? Entón, o Grupo Greco, o sea, o informe xa sempre crítico co Estado porque España sempre transpón tarde e mal aquelas cousas, aquelas recomendacións que se dan, e en materia de contratación administrativa vamos moi por detrás, non? E claro, se non entendo mal a pregunta, a reflexión era alrededor do insatisfactorio que é esta disposición adicional 28ª, non? Que o é completamente, aparte de que queda fora do ámbito de captación logo para meterlo no rego ao particular. E aí temos eso, a responsabilidade disciplinaria por un lado, a causación do dano por acción de regreso para as autoridades e funcionarios que exercen a autoridade pública, digamos, sin tanto que responsables políticos máis que a responsabilidade administrativa, pero o que queda impune completamente se non hai delito é o particular do cal se dice, bueno, por aquí en toda esta literatura que consultei, claro, que asume un risco cando en connivencia ca administración accede a isto todo de mala fe. É un risco do que pode ter moito beneficio, porque aínda que non obteña un precio tan elevado como no contrato público, a cambio deso, ten a certeza de que ele é o que realiza a prestación e non outros. E entón, claro, aí eu creo que sí que hai un espacio de impunidade moi grande, vamos a decirlo neste caso así, para os corruptores, no sentido de que supuxésemos que a administración obra sempre con toda a mellor intención, pero hai algún particular que trata de ter un beneficio propio, non? Digo tamén porque a parte da literatura tamén utiliza o término de corruptor para isto, non? En ese sentido. E eu creo que hai un espacio de impunidade que hai que solucionar. Por qué? Porque a única maneira que hai é era se encaixase a nivel penal, nalgúna das figuras de soborno ou de incitación á malversación, calquera figura esas, pero claro, a proba penal é moi difícil a veces, e de feito nos moitas veces temos moitos problemas os xuíces do contencioso e as salas, deducimos testemunho por un tema que nos vemos clarísimo, despois chega a xurisdicción penal e no penal non ven delito, e entonces hai veces que a nós se nos fai raro e, bueno, supoño que aí teño que facer algo de autocrítica colectiva polo que ten a cuestión xurisdiccional, porque sí que hai certas veces certo traballo estanco entre unhas xurisdiccións e outras, ou certo descoñecemento da legislación específica, pois claro, non é fácil tampouco para alguén que seña magistrada, un magistrado instructor, mergullarse na contratación administrativa de golpe, non? En paralelo a facer o resto de traballos de instrucción, non? E entón, claro, creo que como consecuencia disso a veces se producen estes dislates e estas impunidades que eu creo que son indesexables. E que a veces o resorte, digamos, do punto de vista intelectual é que os ten comprensible. A veces chama a atención que unha administración local poida ter o 90% dos seus contratos vencidos en prórroga fáctica. E claro, reflexionando sobre esa situación, creo que ademais de un problema de posible corruptela, eu creo que hai tamén un problema de fondo que é de unha ineficiencia absoluta no procedimento. Probablemente porque a lei non contempla ningún tipo de obriga en cuanto a plazos nin estas cuestións, e non deixa de sorprenderse, pero estou facendo un pequeno, como digo, estadillo de récord, e dice, a ver quen chega máis, é dicir, ese típico contrato de 3 anos e que xa vamos en 8 ou en 12 ou de 10, que xa vai en 3, dice, xa vai por 22, non? Entón, este tipo de situación sorprendentemente dáse basicamente na administración local, que non se dá tanto na administración do Estado nin das comunidades autónomas, e tamén é outro factor que me chama a atención, que sea na administración local onde hai ese maior dislate temporal.
que non sei se tamén ten constatado, digamos... Sí, bueno, a grande parte dos asuntos que temos de contratación, sacando ahora mesmo os de transporte por estrada, de viaxeiros, todas as xudicacións que houve dos contratos da Xunta dos últimos anos, son de administracións locais. Hai, por exemplo, como reflexión crítica, compartindo contigo, creo que falla un pouco a fiscalización de contas, porque eu creo que aí debería de insistirse máis, non solamente en sinalar eso, sino tamén que consecuencias se poderían anudar a esa situación, por esa situación irregular. Eso para empezar. Despois tamén outro problema anudado á cuestión local é que, bueno, e iso é unha constatación máis sociolóxica que xurídica, que moitas veces a maior proximidade entre o administrador e o administrado, o que para algunhas cousas son unha ventaxa, para outras son un inconveniente. Hai unha institución creada, hai unha rede creada, hai uns beneficios creados que sacar e volver a licitar pois incomoda a veces, e canto máis pequeno un concello máis pode incomodar, porque e isto pasou ahora que a remuda dos contratos, por exemplo, de transporte, e por falar dun ámbito que non é local. Pero claro, moitas pequenas empresas locais que foron barridas por dúas outras empresas. Como desde os 90 a privatización de servicios públicos que antes eran prestados de forma máis ou menos directa pola administración foron pasando a mãos privadas, e como esa xestión foi progresivamente pasando a mãos de empresas cada vez máis grandes, onde despois as primeiras empresas son simples subcontratas, ou onde simplemente remata cunha subrogación de traballadores pero cunha desaparición da propia empresa como tal. Supoño que hai unha parte desa situación que a parte de ineficiencia e a parte das outras prioridades políticas que poda ter unha administración municipal, que tamén digo que estes motivos tamén poden pesar. Como facer que pesasen menos? Pois eu creo que a lei actual introduce certas melloras no que se refire con relación ás versións anteriores, con relación á adxudicación de contratos, para que podan optar empresas non tan loxanas, pero ainda así segue sendo necesario, eu creo que seguía sendo necesario que tuvesen maior peso certos criterios que darían máis viabilidade, digamos, á empresa de proximidade fronte á gran empresa que despois o que fai é precarizar a prestación do servicio mediante incluso subcontratas ou de outras maneiras, tirando os precios pola baixa, que eso sería obxecto de outra intervención, creo, deste propio seminario próximo día, ao cal me gustaría asistir, pero non podo estou de viaxe, pero que nos dá moito que facer tamén ese tema, sí. Hai alguna cuestión? Porque eu quería facer tamén unha reflexión, é dicir, a primeira é que me asombra moitísimo que a administración que regula todo, que pretende telo todo moi regulado, non? O primeiro é evidentemente que bueno, todo este tema do enriquecemento inxusto está sin regular, non? E que debe estar regulado, é dicir, que xa unha construción jurisprudencial, pois moi ben, porque, bueno, algo ten que haber para regulalo, non? E precisamente hilando co eso, que a ausencia de regulación, é dicir, eses requisitos que nos comentabas antes da xurisprudencia, non? Decir, que eu vexo que ao final xira todo un pouco en torno á boa fe, no fondo. Pero aí sí que hai algo que me extraña moito, non? Que, porque che entendín, de alguma maneira, partimos da base de non da boa fe, sino que hai que demostrala. Entón, a miña pregunta é, sobre todo no ámbito moitas veces da contratación local, que é un pouco, bueno, o eixe ou a excusa para este seminario, moitas veces, é dicir, se ti contratas cunha administración, a lógica sería o contrario, pretender que estou contratando coa administración, é dicir, a administración pouco menos é un notario, é dicir, fe pública, etc., é dicir, publicidade. Entón, claro, esa sensación de que son eu o empresario, e falo porque nós, a maior parte, somos letrados de particulares, non das administracións. É dicir, esa sensación de que ten que ser o empresario que ten que demostrar esa boa fe na contratación ou na prestación dese servicio, neste caso, non hai contratación. É dicir, parece un pouco excesivo, non? É dicir, outra cosa, estamos falando de grandes corporacións e tal, non? Pero incluso as grandes corporacións, penso a mellor, pois, en un servicio de recollida de lixo ou de suministro de aguas ou de calquer cousa dese tipo no ámbito local, está claro que moitas veces faixe a ciencia e paciencia da administración local, non? Entón, decir, bueno, claro, despois teño que ir por riba demostrar que teño boa fe, e non só eso, sino que ir por riba despois, cando me van a indemnizar por esas prestacións, resulta que me van a aplicar unhas indemnizacións que non son similares ás de si realmente hubiera contratado. De acordo que tiña que contratar, pero moitas veces, ore, eu penso que estou contratando.
Porque, vale, si é certo que debía de haber un contrato, debía de haber unha exposición pública, bueno, todos os requisitos que ten unha contratación ca administración, pero hai moitas veces que, bueno, diste, oye, se está facendo así será porque a mellor se pode facer. Se me ocurre, por exemplo, decir, non é o caso, decir, pero o caso que pasou todo ca pandemia, non? Aí había unha urxencia, non? Entón, claro, o que está claro é que a maior parte das empresas que contrataban nesas situacións, bueno, o primeiro que se ocurría é dicir, oye, estamos nunha situación de urxencia, evidentemente a contratación, bueno, que contratación vai haber? Bueno, a ver o primeiro que chega, fai a prestación, isto é moi urxente, hai unha necesidade e, polo tanto, tal. Entón, claro, que depois tiñes que darlle a volta a tortilla e dicir, bueno, ahora ademais teño que probar a boa fe, teño que probar non sei que, e cando chega o momento que me teñen que liquidar, se hai un problema, van a partir da base de que realmente aí un pouco a crítica, non? Que podemos facer, da sensación desde que os tribunais sempre pensades que iso resulta sempre de unha posible corruptela, non? É dicir, que é a consecuencia da posible corruptela, cando a veces a mellor non ten por que ser así. E transmitir realmente, ou a mellor incluso a corruptela non está na base do empresario, sino que moitas veces a corruptela pode estar na base da propia administración. É dicir, e outro non é máis que unha persona máis que a que están xogando, non? Que é a administración, non? Sí, sí. No, bueno, aí, vamos a ver, matizar en relación ao tema da UAFE, un dos autores, compañeiro dunha dos artigos, decía, non esquezamos, a UAFE presúmese, e entonces, a partir de aí, quen queira demostrar a mala fe terá que probar que hai mala fe, non? Que pasa? Que nunha figura de construcción xurisprudencial como esta, onde hai dos elementos esenciais, que o traslado da riqueza dun particular a unha administración sen causa, e onde se paga a pesar de todo de que eso se faga a marxen do procedimento legal que o do contrato, opera como elemento constitutivo que eso se fai para protexer a confianza lexítima, e a confianza lexítima baseada en que un fixo algo de boa fe, creendo que tiña que facelo. Entonces, como é un elemento constitutivo dos que conforma a figura de construcción xurisprudencial, eu creo que se pon maior énfase nesa razón, que é un elemento constitutivo da construcción xurisprudencial. O que eu expliquei antes eran elementos recopilados de distintas resolucións, algunhas concorrentes conxuntamente, outras separadamente, onde se atopan os parámetros para, no caso da posta en cuestión, verificar a súa concorrencia ou non. É dicir, pode haber casos nos que non se cuestiona a boa fe. Entón, nese caso, nós non temos aí tampouco nada que decir nin que opinar, porque, de feito, cando é así, o temos por probado directamente en sentenza sin necesidade de proba, non? A cuestión é cando se pon en cuestión por parte da administración, que a veces é o que pasa. Entonces, aí é cando nos xa temos que fiar fino e dicir, bueno, que isto é como elemento subxetivo de inxusto en penal, claro, cando hai dolo, cando lo hizo porque quería, non? Entonces, aquí igual, non? Temos que ver que determinados elementos periféricos a propia conducta nos poden dar unha pista de se en realidade queda desacreditada a boa fe como pretende a administración ou se mantén o punto de equilibrio na boa fe, que de entrada a boa fe se presume, e iso que dice tamén o Código Civil, e polo tanto, aínda que seña un elemento constitutivo, xoga de entrada a favor de quen o pretende esa concorrencia. Pero, insisto, claro, depende moitas veces do caso concreto, porque a pesar de que a administración poda xogar con pillería e os particulares non sean máis que víctimas, que a administración xogue con pillería non sempre significa que os que actúan así que a administración señan víctimas, que un seña malo non converte outro en bon. Entonces, por eso falei antes tanto da importancia de explicar que non exista compensación de culpas, ni a compensación de, perdonando, e xa sei que non é o vosso caso, de pillerías, non? Pero eu como tampouco aquí non estou en calidade de parte de defender ninguén, sino en outra posición diferente, me podo permitir esa apreciación, non? Ainda que evidentemente, pois lóxicamente hai un elemento que pesa moito cando veñen estes procedementos no tribunal, e que a prestación existiu. E cando a prestación existiu, un sempre di, claro, ninguén dá a cambio de nada, non? Bueno, supoño que tamén vedes un pouco cal é o contido da prestación, a necesidade que se presume desa prestación, e depois a pretensión, evidentemente, do reclamante, dicir canto me tes que pagar por esa prestación. Supoño que todo eso tamén determina
parte da construción desa boa fe. Claro, por eso explicaba antes, e me parei tanto en explicar cada un deses elementos, porque foi recopilación propia e allea, non? De que elementos, e vos traslado tamén, porque incluso na propia vosa defensa procedimental nun procedimento administrativo ou como nun procedimento jurisdiccional, yo aí lo dejo, non? Que pode ser útil. Entón, pode ser útil porque nos valen a nos de parámetros, non? E, bueno, pois... A partir de aí non vou decir eso de que... Eu xa por último, por rematar, non alargarse, non hai nada máis. É dicir, eu creo que depois tamén o que votaría menos nesa regulación tamén sería algún tipo de sanción á propia administración. É dicir, non só a mellor a empresa que contrata, non, que pode telas, evidentemente, xa que hai regulación, sino a propia administración, é dicir, para contratar despois, ou mellor pedirlle máis requisitos, bueno, non sei, algún tipo de algo, é dicir, oiga, mire, é que temos unha administración local que, o que decía antes un pouco Carlos, é dicir, é que constantemente está facendo, pois, é dicir, contratacións verbais, ou que incluso a veces non chegan aos tribunais, non, pero que efectivamente están aí, fase constatación desa práctica que non é normal, non? Entón, eso debía de ter algún tipo de regulación dicindo, bueno, vamos a ver, cando esta administración está facendo desta maneira, pois o que se facía antes que falabas, dicir, bueno, ten que estar validada polo pleno, bueno, pois a mellor de repente hai unha administración local que de repente dicir, bueno, non só a permanente ou a alcalde dentro das súas funcións, sino que se usted incurre nestas situacións, pois, bueno, pois a mellor o que hai que facer é que evidentemente todo isto vaya a pleno ou incluso unha tutela por parte da administración superior, digamos, por así decirlo. Sí, eu por eso antes falaba, por exemplo, da botas de menos algo deso, non? Claro, por eso antes falaba do papel dos órganos fiscalizadores de contas, por exemplo, non? É dicir, por que o Consello de Contas, o Tribunal de Contas non pode coller e dicir, oiga, aquí hai unha irregularidade clara consistente en que este contrato non está como ten que estar, non? É dicir, está en caso de flagrante incumplimento. Claro, se non se articulan medidas como a que tú comentas ou como esta, claro, ao final o único que nos queda ou o que lle queda ao cidadán é o ámbito penal. Pois o ámbito penal é un conducto estreito porque a veces eu creo que hai medo a explorarlo máis ampliamente, porque a situación dun contrato que era por 2 anos e que leva 12, hai prevaricación aí. Esas son as cuestións que parece outro que... Eu creo que hai que meterse aí. Parecen evidentes. Claro. Claro, pero cando eu é que o da responsabilidade é unha cousa que se escapa. Carlos, e se non nos escoitan os que están fora. A primeira vez que se me ocurriu bucear na jurisprudencia en materia de alcance, despois de pasar moitas horas, encontrei unha sentencia do Tribunal de Contas cascándolle un alcalde pedáneo de barrio de un pueblo de Guadalajara porque había comprado unha partida de zahorra sin factura para preparar un camiño veciñal ca mão de obra dos veciños. E foi das poucas que encontrei e onde realmente lle cascaban a solución pertinente e o reembolso, etc. Bueno, os mecanismos están aí. Os mecanismos algúns están aí, como ese. E se realmente consideramos que hai unha praxis que se aparta do procedimento legal a hora de contratar, pois, bueno, podemos utilizar, por exemplo, estas vías. Pero a práctica é tozuda no sentido de que non, os tribunais de contas e os órganos de fiscalización non avanzan en esa dirección. E é especialmente sangrante na administración local porque non é un feito puntual. Eu poño o exemplo antes e non quero poñer o nome do Concello, pero que quedamos sorprendidos. Dice, cantos contratos? 70. Cantos están fora de plazo? 65, dixo. Pecha. Vale? Claro, entonces, isto é un suposto de prevaricación xa a lo bruto, é un suposto de... Esta é a cuestión que a min realmente me fai dudar de que o mecanismo da lei de contratación non deixe de ser na práctica máis unha pura formalidade que se trata de pasar e punto. Claro, que aquí o que nos encontramos é que se non entra como ilícito penal, como ilícito administrativo, que sería a categoría natural na que de entrada, cando te sales da legalidade no ámbito administrativo e teñas opcións para corrixir, igual que unha nulidade dun acto porque non é correcto conforme o ordenamento xurídico, tiña que haber aí, pero, sin embargo, hai un espacio aí, claro, un espacio de impunidade. E, ao final, claro, o espacio de impunidade, o espacio de sombras, é o espacio no que, claro, do que se pode mover o que non se debe, claro, e entonces a sombra da sospeita, claro, está aí. Por que non se regula? Pois, pregúntenlle ao legislador, non? Xa non é tanto por non se regula, sino porque non se aplica a pouca regulación que hai. Eu teño unha percepción clara de que os organismos de fiscalización, como o Tribunal de Contas en xeral, pois
non realizar unha actividade de fiscalización mínimamente rigurosa, sobre todo na conclusión do perito, cando le... Claro, que a veces le eso... Salen Claro, pero eso vale para alimentar a prensa ese día. Acabouse. Entón, claro, normas e sanción. Bueno, pois temos unha pregunta, sí, pois vamos a recoller as preguntas dos compañeros que nos siguen. Buenas tardes. Enhorabuena por la conferencia porque ha sido realmente muy clara en una materia muy compleja, ¿no? Era un poco la reflexión también de que el problema de que la legislación de contratos del sector público es especialmente compleja, la heterogeneidad de los ayuntamientos, que hay grandes ayuntamientos, pero hay ayuntamientos medianos, pequeños, y se ven a veces desbordados en la complejidad de una normativa como la de la contratación pública. Sí. Y también, que es una realidad que habría que explorar fórmulas de colaboración. Para muchos de esos contratos, la masa crítica es la dificultad. Y a lo mejor la renovación de contratos es la complejidad del propio contrato. Pero es un problema que debe resolverse porque sus efectos son claramente negativos. Y en la medida que es una creación jurisprudencial, el objeto propio del enriquecimiento injusto, porque supongo que no está en ninguna de las directivas, que es lo que ha impulsado la reforma de la legislación de contratos en España, es decir, la necesidad de transponer directivas, no creo que esté y por tanto es una creación, como ha dicho, jurisprudencial. ¿Qué percepción tiene de que muchas de estas cuestiones pasen el filtro del recurso de casación ahora, que cada vez es más restrictivo? Porque las sentencias que estuve oyendo eran, yo creo que la más antigua del 16. Supongo que anterior a la reforma, que ha ido cerrando la posibilidad. Es decir, ¿se percibe interés casacional en muchas de las lagunas que se detectan en esta materia? ¿Llegarán al Supremo estas cuestiones o se dispersarán en los tribunales superiores, que evidentemente van creando una jurisprudencia real, porque el sentido común es esencial y por tanto las soluciones que son aplicables de un sitio a otro se trasladan? No sé si hay esa percepción que llegarán al Supremo alguna de estas cuestiones que deben suscitarse si no se resuelven por la vía de la normativa. Gracias. O gallá cheguen, cheguen moitas e cheguen pronto. Neste caso concreto, en realidade, polo menos da pescuda que estuve facendo xurisprudencial, tampouco non había nada especialmente recente que innovase. De feito, cando puximos a sentencia esta de novembro do 21, pois estuvemos facendo tamén así un traballo un pouco vendo que era o último que se escribira sobre o tema a nivel de Tribunal Supremo, e entonces non había nada novedoso. Non había nada novedoso, e na medida en que unha construción xurisprudencial é unha construción que está a marxen da propia lei de contrato do sector público. Entonces, o único que cabería, bueno, pero eso xa foi matizado na anterior texto de 2011, despois, con posterioridade a iso, foi que ca directiva de 2014, a directiva europea sobre determinados elementos en materia de contratación, por exemplo, a acción do subcontratista, que se solucionaba pola vía do enriquecemento injusto, pasou a solucionarse por a vía legal, porque pasaba a ter acción directa, non? Nos casos que establece a lei. Entonces, aí sí que xa está disipado da cuestión do enriquecemento injusto. A día de hoxe, a lei vixente, tal e como está, incluso polo propio plantexamento da institución do que acabo de falar, non pode contemplar o enriquecemento injusto, porque o enriquecemento injusto é antítese do contrato. E entonces, claro, podía ser a mellor máis realista e dicir, bueno, buscamos que todo se regula así, pero cando isto falla, este debe ser o marco onde se rixa, non? A eso é o que vai, eu creo, o artigo 42 cando fala da indemnización de danos no caso de que haxa culpa, a parte fala da culpa, por tanto, unha responsabilidade subxectiva expresa aí, non? Pero claro, evidentemente a lei non o resolve. E, claro, nova xurisprudencia con relación a isto pareceme difícil que haxa, non sendo que seña unha interpretación a respecto das categorías de nulidade e os efectos das categorías de nulidade, particularmente da nulidade explícitamente do ámbito contractual, non das categorías xeas de dereito administrativo, é dicir, non dos artigos 47 e 48, senón do que nos artigos 39 e 40, creo que son, establecen os apartados segundos respectivos nas causas específicas de categoría de nulidade de pleno dereito ou de anulabilidade. Entón, eu temome que o que vayamos ter no curto plazo en materia de casación podan ser tangenciais con relación a eso, pero non nucleares a respecto de que se lle vai a dar un xiro á institución do enriquecemento injusto. Eu non teño, polo menos non encontro razóns para que vai haber un xiro
ou que vai haber un alicatado do asunto. O alicatado de cando en cando hai, non? Porque pode vir unha sentenza onde haxa un ponente ou que seña que sintetiza, actualiza, entonces, bueno, pues eso sempre ven moi ben porque é moi práctico, non? Nos incluso nesta sentencia facemos o mismo, collemos, sintetizamos todo, esta sentencia aquí, esta da lá, esta non sei que, e tes aí 5 requisitos. E a partir deste momento, pues tamén quen queira, xa vai a isto que é o estado actual da xurisprudencia, non? Pero máis alá diso, as innovacións, e houve eso, con relación a, por exemplo, a interpretación do que era a boa fe, pero son interpretacións, e aquí, claro, xa pudestes comprobar, vas caso por caso porque a casuística é brutal, e entón incluso o tema da boa fe a que se refería antes Francisco ten que ser posta en relación co caso concreto, porque non podes, e incluso en casos que señan, que che poden parecer evidentes, tens que ter a prudencia de analizalos no contexto, porque outra cosa non cabe tendo en conta que é o elemento chave, porque o elemento chave é a prestación e a boa fe, punto. Bueno, e a terceira que a demostración de calquera tipo de orde, non? Ou de apariencia de deber de colaboración. Entonces, claro, eu polo menos da regulación actual, por resumir, non vexo que vayan salir feitos novos. Si é mellor tangencialmente eso, pero nada máis. Tamén o digo sempre, non? Cando a veces a nosa sentenza se recurre en casación, digo, pues o galla vaya e o galla nos dé a razón, non? Porque eso sempre, claro, a peza maior, non? Pero bueno. Nada, sempre ponme un seu sitio. Efectivamente, exactamente. Por nos díganos por onde temos que tirar. Exactamente, claro. A veces, no seu tal, pois non vai... Por suposto, sí. Pero bueno, é eficiente que haya alguén que diga un camiño a seguir cando non legislado. Claro. Bueno, pois se non hai nada máis, se vos parece a todos, rematamos polo día de hoxe. Despois, moitas gracias, Luís, unha vez máis. Moitas gracias pola tua presencia. Esperemos que contar contigo moitas máis veces, porque foi moi ilustrador para todos. E depois, simplemente, a todos que estades e máis os que nos seguides, a próxima xornada, que está prevista para o 28 de abril, xa vos comunicaremos, porque estamos ca idea de que Jimeno Feliu nos acompañe finalmente. Entón vamos a mellor intentar incluso a posibilidade de cambiar a fecha da xornada, pero bueno, avisarémoslo con tempo suficiente, en todo caso. Moitas gracias a todas e a todos e hasta a próxima.